A boa producción dos bancos marisqueiros e o medo á chegada de toxina ou riadas leva a confraría de Noia a adiantar o inicio da campaña marisqueira. Os máis de 1.600 produtores baixarán os areais o 18 de setembro. Este ano a confraría de Noia quere anticiparse ás eventualidades que poidan suceder e decidiu adiantar a campaña marisqueira. En troques de comezar no mes de outubro será o 18 de setembro, cando mariscadores e mariscadoras baixen os areais. A boa existencia de bivalvo nos bancos marisqueiros animou o apósito a abrir a zona de extracción para que as familias poidan comenzar a gañar o xornal o antes posible. Este ano son optimistas, hai marisco e esperan que o prezo acompañe. Bastante marisco, eh, vamos a empezar o 18 de setembro, eh, somos optimistas eh, porque hai bastante berberecho eh, e a meixa babosa tamén hai máis que o ano pasado, e, xapónica, non? Pero, bueno, a ver os precios, sempre están aí os precios, é, somos moitos a quitar, pero, bueno, a ver os precios se nos acompañan, e máis a naturaleza, e que non veñan riadas en outubro ou en novembro, nin tocinas, eh, bueno, a veces temos algo de suerte, porque non hai que ter algo de suerte, a ter o marisco non hai que ter algo de suerte. E, eh, bueno, pero somos otimistas. É moito berberecho, non? como xe dixen, e, eh, babosa tamén hai, é xapónic, e, eh, bueno, eh, pode nos unha tocina no mes de outubro, é eh, mellor xa que o temos, e, eh, vamos a dar outra mostra aos compradores sobre o 12 de setembro e se está gordo e non está ovado, pode empezar xa o 18, porque, bueno, mellor é quitalo, non? Porque ojalá que non veña, pero nadie é sabio, e pode vir un, en novembro ou en decembro riadas fuertes oito itoxinas, é mellor o que se quites, hasta nos bolsillos, por así, por así decirlo, nas contas dos mariscadores e mariscadoras, e estamos... Mmm, temos máis plazo para, para quitar ese marisco. Non? A campaña marisqueira de Noia é das máis importantes de Galicia polo número de persoas que traballan en ela, ademais tamén de pola facturación que se logra. O pasado ano superáronse os 10 millóns de euros, malía estar un mes pechada a zona pola presenza de toxina. Más ou menos, eh, por hoxe, eh, cada 15 ou 20 persoas máis, porque ven que hai boa campaña, xente, pero, bueno, eh, aproximadamente os mesmos, pero somos moitos para quitar, eh, bueno, a ver, eu só quero que vayan ben os precios, ojalá que sí, se é xa, sí. A campaña comeza con topes de 20 kilos para mariscadores de aflote,